Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós María del Canto Motrel, que é a secretaria da Asociación Acroa de Paradela en Meis. Bos días, María del Canto. Bos días, que tal? Gracias por vir ata aquí. Gracias a vos. Bueno, contame un pouquiño en que andades agora na Acroa, en que andades preparando? Bueno, na Acroa sempre andamos encerellados preparando cousas, pero agora mesmo estamos preparando a Festa do Cocido, que sería para o próximo ano. Bueno, sempre a facemos o primeiro sábado de febreiro, entón, bueno, estamos preparando a nova edición, que a Festa do Cocido tamén sempre realizamos unha andaina solidaria, tamén estamos con el un pouquiño vendo a ver como se pode xestionar, xa sabes que todas estas cousas levan moito tempo preparalas, parece que o mellor, bueno, que son 2 días, pero botamos moitos meses preparando isto, a Festa do Cocido creo que estableceuse un pouco como unha data gastronómica importante na comarca, e pois queremos cada ano facelo un pouquiño mellor tamén. O sea, que para ano sería a cuarta, penso, A cuarta, efectivamente, a cuarta e a terceira andaina. A terceira andaina. Que, non sei se me podes adiantar ou un pouquiño cedo para adiantarme novidades ou algo no que esteades... No, estamos intentando recuperar novidades en sí o mellor para as festas, pois as festas que temos preparadas ahora mesmo. Como creo que todo o mundo sabe, é un pouco difícil innovar neste tipo de festas gastronómicas ou de festas patronais que facemos nós, pero sempre intentamos mellorar un pouquiño, pois, incluir algunha actividade máis, actividades para rapaces, actividades culturais, sempre estamos un pouquiño intentando ampliar un pouco o programa, digamos, das festas que facemos, non igual que cas festas da Pascua, que pois cada ano vamos ampliando un pouquiño máis o que é o programa en sí das festas, da Semana Santa, e logo tamén o ano pasado xa empezamos a facer o sábado tamén unha pequena sesión DJ con un pouco máis pensada para a xuventude, non? Este ano buscaremos tamén ampliar un pouquiño máis de actividades tanto para xuvenis e infantís como para adultos. E sorprendeu-vos a acollida que tuvo a Festa do Cocido? Sempre, dende o primeiro ano, a verdade, que foi moi ben acollida. Nos creo que nin nas nosas mellores expectativas non pensaríamos que fora a sair tamén dende o primeiro ano. É moi difícil de montar unha cousa así nova porque tens que contar con non só coa participación da xente, senón os permisos, a axuda institucional, a axuda dos veciños, entón, claro, de outras asociacións non que nos botan sempre unha man, entón, bueno, é un pouquiño complicado e xa o primeiro ano sorprendeunos que a xente se volcara tanto. Ano tras ano foise volcando cada vez máis, este ano chegamos casi a 400 comensais. Entón, pois, fíxose grande rapidamente, estamos moi contentos, a verdade, que a participación da xente. Sí, e a andaina que facedes solidaria tamén ten bastante éxito, non? Tamén, efectivamente, é verdad que, bueno, facer unha andaina en inverno sempre é complicado, non? A festa parece que é un pouco menos complicado porque te escarpa, sempre intentas adaptar un pouco o espacio, non? Ainda que sexa o aire libre, pois intentas adaptar un pouco o espacio, pero a andaina depende moitas veces do tempo meteorolóxico, entón tivemos moita sorte porque todos os anos podemos realizala sen ningún problema, pero claro, sempre dá un pouco de medo que a xente non participe tanto, pero é que esta é unha comarca moi implicada nas causas solidarias, moi implicada. Non son as festas gastronómicas, que tamén, evidentemente, nas patronais e todo, pero nas causas solidarias moito, entón todos os anos a verdade é que damos contentísimos de xente do redor e non de tan ao redor que ven a participar a andaina, que ven a participar no cocido, veñen da Estrada, veñen de Vigo, e a verdade é que é unha alegría que se difunda tanto que veñan ademais a participar. Esta edición anterior, non sei se recadastes casi 1.500 ou algo así? 1.300, sí, ao redor de 1.350 euros que recaudamos, que se donan íntegros, en este caso foi este ano pasado a Asociación Española contra o Cancro, que ademais, pois eso, todos, a verdade que o ano anterior, o primeiro ano que realizamos, foi para un atleta paralímpico dali de Paradela, e tamén foi unha recaudación moi boa e todos se implican moitísimo, entón é unha alegría, a verdade. Este ano, non sei, bueno, para o ano que ven, non sei se xa pensastes en a quen vai ir destinado ou ainda estades... Estamos aínda con varias causas que nos poden interesar, digamos, nos interesan todas, non como quen di, pero bueno, quizás sempre pensamos un pouquiño mellor a xente que ten menos recursos, non? É verdad que, por exemplo, a Asociación Española contra o Cancro evidentemente ten máis recursos que calquera outra, pero, bueno, intentaremos este ano que sexa o mellor para outra asociación ou para outro proxecto que sempre se quedan un pouquiño máis atrás por ser menos coñecidos, digamos. Entón, estamos valorando varios proxectos. Sobre que balance facemos tamén da Pascua desta anterior e da Semana Santa? A ver,
sempre un balance bo, porque é casi o evento máis complicado de levar adiante. É verdad que nós somos colaboradores na organización e botamos unha man en todo o que podemos, non recae o peso sobre a asociación en sí, porque o peso hoxe en día está no Concello e na cofradía, entón, na cofradía religiosa que o leva, entón, claro, entre todos intentamos facelo o mellor posible. Eu creo que é moi importante que manteñamos este tipo de tradicións, sexa religioso ou non, porque é unha tradición cultural moi arraigada na comarca, foi declarada de interese turístico, cousa que costou moitísimo e bueno, pues, é algo moi importante para nós, non que fose declarada de interese turístico autonómico, e a idea, eu creo que de todos, tanto do Concello, da Cofradía, dos veciños, da asociación, é que isto siga para diante e poidamos declarar de interese turístico nacional. Este ano o tempo non nos acompañou, é verdade. Foi unha Semana Santa complicada porque houve que suspender varios actos. Pero dentro diso a xente tómao con moita ilusión, participa, está aí para o que necesites, entón eso sempre te dá apoio moral para seguir adiante. Sí, e quería te preguntar, de todas as cousas que organizades, cal é a que máis disfrutades vos como asociación? Porque hai algunhas que supoño que hai tanto estrés, tanto nervio que non disfrutades nada. Bueno, quizáis eso é todo, non? Sí. Nós quizáis disfrutamos máis a verbena, non? A verbena como colofón final das festas que facemos o domingo de Pascua, porque aínda que hai moitas cousas que preparar e que sempre estás un pouco en tensión, pois xa é como o punto final para disfrutar un pouco todos dese momento, non? E cal notades que é a que máis lle gusta a xente? Non sei se é do cocido ou... Eu creo que sí, non é que... Porque a Pascua son varios días, non? Entón, hai días que lle gusta... Hai xente que lle gusta máis a verbena, hai xente que lle gusta máis as actividades que se fan para os meniños, eso xa depende un pouquiño pois, de cada un. Pero eu creo que a festa do cocido pois, é algo que non se facía, hasta fai pouquiño tempo, sobre todo porque quedaba un pouquiño o período colgado entre as festas do verán, que se están intentando recuperar tamén agora, outras asociacións da parroquia están intentando recuperar un pouquiño as festas do verán, entón, entre o verán e a Pascua, pois quedaba así casi que non se facía nada xa últimamente, non? Nós temos a idea tamén de intentar pouco a pouco ir recuperando outras cousas que se facían na parroquia como o magosto, o entroido, aínda que sexa pois só un día ou facer algunha actividade e intentar volvelo a poñer en circulación, sí, digamos. Pero ainda non para esta temporada, non? Esta temporada mellor é difícil, pero bueno, intentarase, veremos a ver se se pode facer aínda que sexa algo pequeniño. E para que nunca fora do cocido, que atopan ali? Que hai? Por canto poden comprar? Que hai? Nada, normalmente ten un prezo habitual do que se fai, bueno, deste tipo de festas laconadas, cocido, etc., que non chega aos 40 euros, depende do ano, pero non chega aos 40 euros por persona, e rapaces pagan menos. Estou falando de cifras un pouco por enriba, que tampouco non sei exactamente cal será o prezo deste ano, que aínda temos que decidilo. Nos facemos unha pequena sesión vermú para que a xente, cando chega, este un pouquiño tomando algo tranquilamente, mentras espera para poder sentarse e comer. Sempre está amenizada con música esta sesión vermú, e logo durante a propia comida tamén hai música para amenizar o que é a hora da comida en sí, e despois pola tarde sempre solemos estar hasta a última hora con música para que a xente tamén despois poida aproveitar e bailar un pouco. Facemos sorteos tamén ás casas comerciais, que a verdade son unha maravilla, porque sempre nos dónannos un montón de produtos para que nos sorteemos, o mesmo que dicía antes, casas comerciais de todas partes, de Ourense, da Estrada, da propia Paradela, de Meis completa, de Vila García, de moitísimos sitios, dónannos produtos para que nos sorteemos, entón facemos varios sorteos. Ás veces eu creo que a xente se nos aburre un pouquiño tamén, porque facemos moitos sorteos, porque non son as pobriños, xa non queren nada máis, e facemos un sorteo de cartos en metálico tamén, claro, sí, entón, bueno, intentamos que sexa un pouco máis dinámico, que non sexa só a comida, e o mesmo, intentaremos que cada ano incluya algunha cousiña máis ao que é o cocido en sí, pero, bueno, un momento de convivencia e de poder, compartir un pouco cos teus veciños, cos teus amigos e comer ali tranquilamente. E ti dende cando estás vencellada á asociación? A asociación dende fai moitos anos.
a asociación foi cambiando ao longo do tempo, non? De directivas, pero unha asociación levou moitísimos anos. O que pasa é que sí que na directiva levo os últimos anos, os últimos 4 ou 5 anos, máis ou menos, levo na directiva. Porque a máis ou menos que de idade ten? Ui, como a asociación naceu, se non me equivoco, no 2004 aproximadamente. Como grupo de veciños de traballo, digamos, antes de facelo a asociación, dende moitísimo antes, o mellor dende o ano 93, unha cousa polo estilo, pero logo como asociación en sí constituíuse a partir do ano 2004, se non recordo mal. Pero claro, son moitos anos, moita xente, e o de sempre, bueno, as asociacións requiren moito tempo, moito esforzo, entón é normal que se vai cambiando de directivas, vai cambiando de xente que nunhas épocas participa máis, noutras épocas participa menos. Eu participei moito de rapaza, despois, durante un tempo, non participei tanto, porque marchei, etc. Entón, e cando xa te estableces un pouquiño máis, volves a dedicarlle un pouco máis de tempo. Sí, moitas das asociacións que entrevistamos aquí nos comentan o problema principal, que non hai relevo neste tipo de asociacións, que non hai xente moza que se implique. Tamén pasa con vos? Si, é complicado. O mesmo de antes, vai por etapas, non? Hai etapas que hai xente máis implicada, hai etapas que hai menos. É difícil, ás veces, implicar a xente xoven, porque pásanos a todos, non? Que en determinados momentos da túa vida é moi difícil dedicarlle tempo a unha asociación e a unhas actividades que requiren tanto esforzo, tanto tempo persoal, non? Entón, a veces é un pouquiño complicado. Nós temos sorte que de momento máis ou menos mantense a xente, pero sí que sempre nos gustaría contar con máis, eso sempre é así, porque Sí, sempre vai falta. Exactamente, e logo por circunstancias persoais que o mellor nalgún momento te impiden estar ao pé do cañón todo o que quixeras. E Paradela en sí é un sitio moi movido no tema de asociacións e no tema cultural. Non sei se despois falando con asociacións de outros sitios, vos din, non vos queixedes que na vosa zona hai movimento. Eu creo que non é só na nosa zona, eu creo que o tecido asociativo do Salnés é increíble en comparación con outras, vamos a decir, con outras partes do Estado, non? Que se nota moito que o tecido asociativo é tremendo. Eu sei que, bueno, evidentemente que hai unha diferencia mellor, que pode ser Castela, non? Que os povos son máis pequeniños, están máis despoboados, pero esta que é unha zona inminentemente rural, como quen di, ainda que teña núcleos de población grandes, o tecido asociativo é increíble. Nos estamos intentando, coa Asociación O Castro de Baión e outras asociacións, montar unha coordinadora de asociacións do Salnés, e ves que hai unha implicación tremenda. Son un montón de asociacións de distintas actividades, tanto tradicionais como culturais, como de outros tipos, deportivas, etc. Hai un afianzamento desa forma de relacionarse, digamos, non? A través das asociacións, que para min é tremendo, que non vin casi en ningunha outra parte. No Salnés ten un tecido asociativo moi forte, moi importante. Eu creo que é básico, por exemplo, para manter a vida do rural, digamos, non? A vida en comunidade do rural. É verdade que ao mellor hai cousas que xa non se fan, que se facían fai uns anos, pero que é moi importante para mantelo, e ademais tamén para manter as tradicións e transmitir esas tradicións ás novas xeracións. Tamén che quería preguntar que che aporta a ti estar na asociación, porque, bueno, é moito traballo, como me dis, moitas horas, moita dedicación, tempo que quitas da túa vida de facer outras cousas, pero que che reporta para seguir aí despois de tantos anos? Pois mira, eu creo que o principal é que hai moita xente que eu non tería relación se non fose gracias ás asociacións. Esta e outras, o sea, nas que participo, porque, ao mellor, polas miñas circunstancias, o meu contexto, nunca me houbera relacionado con esa xente. A min pareceme maravilloso, non? Poder ter relación con tantísima xente, coñecer tanta xente a través da asociación e dedicarlle un tempo a cousas que eu valoro moito, como é o tema cultural e o mantemento das tradicións e que pervivan un pouquiño e que se transmitan. Recolleche isto que me soltaches antes, que estades facendo unha coordinadora, como é? Unha coordinadora sí, xa fai un tempiño, estás intentando sacar adiante unha coordinadora de asociacións do Salnés para intentar levar a cabo actividades en conxunto, pero, bueno, non só actividades en conxunto, senón dar apoio unhas asociacións ás outras.
pois en actuacións, pero en todo tipo, non sei, poñoche un exemplo, sale unha subvención que alguén non sabe preparar, vai haber outra persoa de outra asociación que saiba como funciona, que lle pode botar unha man a como preparalo. Precisan de unha mesa que non teñen, alguén precisa nunha asociación dunha mesa que non ten, pois vai haber outra que lle poida prestar, darlle tamén publicidade ás propias actividades de cada asociación e, por suposto, intentar colaborar entre todos nós para sacar actividades adiante. E como vai esta formación da coordinadora? Vai pouquiño a pouco, porque, son cousas que eu creo que son un pouco complicadas de levar a cabo, porque hai que xuntar a moita xente, o tempo que falábamos, que é difícil poñernos todos de acordo no mesmo día, a mesma hora, entón vamos pouquiño a pouco, pero creo que as bases están ben sentadas para sacarla adiante, pero agardo que non tardemos moito. Bueno, pois estaremos pendientes desas novidades e tamén das novidades ca Festa do Cocido, cas demais cousas que tedes entre más. Moitísimas gracias por virse ata aquí. A ti, encantada, moitísimas gracias a vos por sempre chamarnos e contar. Nada, gracias. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vemos na próxima entrevista.